O xulgado de Noia decretou o sobresemento da causa aberta pola vertedura dos pellets acontecida en decembro de 2023, cando o buque Toconao perdeu 6 contedores dos que transportaba. A xuíza non aprecia responsabilidades penais, posto que a perda da carga debeuse ás malas condicións meteorolóxicas, cunha forte ondada que bateu contra a embarcación facendo que os contedores caeran pola borda. Tanto o informe da Dirección Xeral da Garda Civil como do Servizo de Vixilancia Marítima e mesmo a información achegada polo armador e a empresa fretadora conclúen que se cumprían os protocolos de carga sen incorrer en ningunha irregularidade. En canto á toxicidade da vertedura e a afección ambiental, o auto establece que as análisis dos pellets non revelaron concentración de substancias tóxicas na súa composición, polo que non se prevé un impacto significativo a medio ou longo prazo. Conclúe tamén a xuíza que apenas se atoparon restos en zonas protexidas, polo que non se prevén danos no ecosistema dunar do Parque Natural de Corrubedo ou na contorna das Illas Atlánticas. A sentenza non é firme, posto que cabe recurso ante a Audiencia Provincial da Coruña.